Xa hai máis de 40 anos que a Sociedade Cooperativa Galega Santa María do Val mantén con pulso firme a súa aposta polo desenvolvemento rural na zona de Narón. Empezaron cun almacén de distribución de suministros para 123 socios no ano 1973 e foron incorporando as seccións de crédito, maquinaria, agrotenda, horta, supermercado e seguros, ata alcanzar unha superficie actual de área comercial de 4.000 metros cadrados e 1.535 socios. Coa desaparición de gran parte das explotacións gandeiras, a cooperativa iniciou un proceso de reflexión e fixo unha forte aposta pola horta. Primeiro, a través dunha sección propia, que se dedicaba a recoller os produtos cultivados polos socios nas súas hortas para realizar conxuntamente o proceso de comercialización. Esta sección acabouse convertendo no ano 2010 na cooperativa do campo galego O Val Narón, dirixida polos propios agricultores. Desde aquí ofrecen un completo catálogo de servizos, estudos e planificacións das extensións agrarias, asesoramento e asistencia técnica para obter os mellores resultados nas colleitas e tamén a recepción, clasificación, envasado e comercialización dos produtos cultivados polos socios. En 2010 creouse tamén o Grupo Costa Ártabra Sociedade Cooperativa Galega O Val Narón, unha cooperativa de segundo grao que promove, coordina e desenvolve fins económicos comúns das cooperativas do Val e Campo Galego e das posibles novas cooperativas que poidan xurdir. A Santa María do Val temos que agradecerlle a recuperación do pemento do Couto, en colaboración co Concello de Narón e co Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Hoxe a indicación xeográfica protexida Pemento do Couto é o buque insignia da cooperativa e unha das fontes de ingresos máis importantes para os produtores. A sensibilidade social desta cooperativa canalízase a través da Fundación Terra de Trasancos Cooperativa O Val, nacida no ano 1992 e que xestiona un dos seus principais proxectos, o Fogar de Maiores Terra de Trasancos. Concibido como recurso sociocomunitario aberto non residencial, este é un lugar de encontro e convivencia no que se ofertan actividades terapéuticas, socioeducativas, culturais e de lecer, baixo o concepto de envellecemento activo. A Fundación está adherida á Rede Eusumo para o fomento do cooperativismo e a economía social e programa nas súas instalacións as actividades do Centro de Desenvolvemento Cooperativo. Nas verbas dos seus propios socios, o pasado, o presente e o futuro da cooperativa do Val é o de traballar sempre coas persoas e intentar transmitirlles o espírito cooperativo que, sen dúbida algunha, sempre será o mellor camiño.